Damas e cabaleiros, señores e señoras, mozos e mozas, nenos e nenas, prepárense para gozar, porque dende un recuncho do mundo chamado Galicia comeza Sesión Vermú. No capítulo de hoxe imos acompañar o noso protagonista nunha magnífica aventura. O Camiño de Santiago. O festeiro convértese en peregrino e comeza o seu camiño. Non vai moi preparado, pero leva moita ilusión. Aló imos! A Santiago vou, como un peregrino polo camiño da ilusión. A Santiago vou, como un peregrino polo camiño da ilusión. Pa para bara pa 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 para bara pa. Que tal, amigos e amigas? Hoxe imos falar da maior das festas que temos en Galicia, da festa das festas, unha señora festa. Falamos, sen dúbida ninguna, de que? Do Xacobeo. Sí, cando o 25 de xullo, día de Galicia, día do apóstolo Santiago, cae en domingo, dicimos que é Ano Santo, que é Xacobeo. E como é unha cousa bastante pouco frecuente, bastante inusual, pois ese ano botamos por fora. Sí, montamos unha festa impresionante. A cousa comezou no ano 1993. A ver, o Xacobeo non, o Xacobeo e o Camiño de Santiago comezaron moito antes, xa na Idade Media. Pero isto das festas e dos fastos comezou no 93. Grandes concertos, macrofestivais e festa rachada. E digamos unha cousa eu, que festa máis grande haberá que facer o Camiño de Santiago? Iso sí que é unha festa. Entón, por iso, hoxe, imos analizar os diferentes tipos de peregrinos e peregrinas que nos visitan aquí en Galicia, pero vencellando todo isto co mundo da festa. Atención, xa veredes. O primeiro peregrino que temos, sí, é o peregrino festeiro, evidentemente, que sí, gustalle moito camiñar, sí, gustalle camiñar, pero o que máis se gusta é a festa. El ou ela están desexando chegar ao albergue, sí, pero non para descansar, precisamente. Non para desconectar, non. Están desexando chegar para montar festa. Apúntanse a calquera iniciativa festeira. E se non hai, organízana eles, Por outro lado, temos o peregrino ou peregrina madrugador ou madrugadora, que ese máis ben festa pouquiña, pouca. Por qué? Porque é unha persoa que érguese moi cedo e comeza a camiñar, de noite incluso, para que? Para coller sitio. Pero que este home ou esta muller corren o risco de sair algún día tan cedo que aínda non este posto o Camiño de Santiago. A ver, tampouco é iso. O Camiño de Santiago xa está posto, que se leva varios séculos, Pero, como se despisten, aínda non están postas as frechas amarelas. Despois temos o peregrino super equipado. Sí, ese é un peregrino que monta a festa a semana antes, cando vai á tenda de deportes e compra de todo. Sí? El compra de todo, por qué? Por si acaso. Leva, eu que sei, leva unha navalla multiusos, por si acaso. Leva unha tenda de campaña, por si acaso. Leva roupa térmica, por si acaso. Leva un botiquín, por si acaso. Logo, non utiliza nada, pero el ten de todo, por si acaso. Seguimos con esta tipoloxía de peregrinos e peregrinas. Temos o peregrino sibarita. Sí, é un peregrino ao que lle gusta moito camiñar, pero iso de cargar ca mochila non tanto, Gustalle moito facer o camiño, pero dormir en albergues e en liteiras non vai con el. Mellor en hotéis de varias estrelas. Entón, que fai? Pois fai uso de servizos asociados ao Camiño de Santiago como transporte de mochilas, habituallamento en ruta e fai uso dos hotéis que decíamos con varias estrelas. Cantas máis, millor. Seguimos, hai unha variante deste peregrino sibarita ou peregrina sibarita que é o peregrino pijo ou pija.
son persoas que Se teñen visto, se teñen feito avistamentos deles e delas. destes peregrinos que fan o camiño con tacóns, sí, con tacóns e cunha maleta tipo trolei. Non sabemos se chegaron a Santiago. Non hai constancia, seguramente se desintegraron polo camiño. Xa para rematar, pois non podemos esquecernos do peregrino espiritual. Si, non sabemos se é católico, se é ateo ou agnóstico ou que religión ten. Ou mellor dito, ten unha religión propia, porque son persoas que queren conectar co seu eu interior. Desconectan o móvil e conectan consigo mesmas. Eles queren vivir a Xacobeo Experience. Hai moitos máis, poderíamos seguir, está tamén o peregrino Cara lavada. que pensa que en Galicia van o convidar a comer en todos os sitios, está o peregrino hippie, que non se ducha en todo o camiño para non perder a esencia, están os peregrinos influencers, que fan un lote de fotos cas vacas e cas leiras de millo, os peregrinos plastas con guitarra, que están todo o tempo tocando cancionciñas de cantautor e un longo etcétera. Ai, pero que faríamos nós? Que faríamos nós sen esta xentiña, sen os peregrinos e peregrinas? Welcome, pilgrims, welcome, pilgrims. A verdade é que a xente que nos visita, gustalle moito camiñar. Si, son moito de camiñar. E ollo, nós, os galegos e galegas tamén, gústanos moito camiñar, home, por favor, claro que sí. E que non hai romería en Galicia Que non teña unha boa camiñada. Os milagres da Mil, camiñando. Os milagres de Callón, camiñando. a subida ao monte de Santa Tegra, camiñando. E se nos parece pouco, imos de xeonllos. E que vos digo unha cousa. Isto de andar en Galicia podría considerarse un deporte nacional, porque todo o amañamos botándonos a andar. Queres desconectar e relaxarte? Das un paseo, Queres poñerte en forma? Bótaste a camiñar. Que o médico che dixo que tiñas que baixar o colesterol? Pois tamén, emprendes camiño, que remedio. Así que eu tamén me acabo de dar conta que levo aquí moito tempo parado, así que tamén marcho que teño que marchar, E digo vos de sempre, vémonos na festa!